Son Nuno de Grande Amore e veño aquí ao Gadis facer a compra, ou seja que se queredes vir comigo, acompañade. Hoxe veño pillar para facer un bacalao ao forno, entón o primeiro que teño que coller son patacas, pimentos e cebola. Moi importante poñer os guantes, non andai tocando por aí a verdura que logo vai pillar a xente, que son unha guarrada moi grande, vale? Eu a primeira vez que fixen esta receta logo de bacalao ao forno, debía ter como 19 anos ou así, e queríame lucir, porque tiña un encuentro. Eu non sabía, esquencérame, iba a dicir esquencérame, pero non me esquencera, non sabía, que había que desalalo. Entón o resultado foi horripilante. Entonces, para a chavalada que vai ver isto, importante desalalo antes de comelo, non despois. Non va que este non é moito bacalao, non. Hai máis cobalíos que bacalao, se suele ser máis habitual. Moitas gracias. A mí un pimentón gústame picante, dame unha alegría o picante. Aparte, ojo, truco para cantantes. Como hai veces que ao meu pillas frío ou que sexa, te sai algo de mocos ou que sexa, o picante para iso é buenísimo. Un poquinho de aceite de oliva para fretir, deste de abril. E vou pillar tamén un poquinho de viño, primeiro porque lle fai ben a cebola e ao pimento, e segundo porque me fai ben a min tamén, que cociñar con un vasiño de viño, pois, dache unha alegría. E nada, vou pillar aquí esta botelliña de Paco y Lola, número 12, riquísimo, grandísimo día na festa do Melindre. Logo animouse, pero ao principio do concerto o público eran os dous técnicos de sonido e miña mãe. E pediña a miña mãe que viñera por diante para fazer máis multo. Entón, como homenaje a ese momento histórico, vamos lá en os Melindres. E xa que estamos poñéndonos espléndidos, vou pillar tamén unhas castañas e víndonos arriba. As castañas a miña mãe gustañe moito con leite. Bueno, pois, así foi. Eu penso que vou ben provisto, sei que nada. Hasta outra.